Cheguei cedo e non había aínda ninguén. Os 4 ou 5 que logo foron aparecendo non me fixeron caso e puxéronse a falar entre eles. Logo chegou Pepe o Roxo e chamaron á parte e puxéronse a disputar. Eu dábame conta que era por min. Nunha desas, o Roxo pegoulle unha rempuxón ao Caparrás e sacudiulle unha lapada ao preste, e todo se arranxou. Veuse para min, colleume por ombreiro e botamos a andar pola congostra que rodea a viña de Dona Carlota. Os outros ian adiante, alobados, sin falar nin rir, como quen se están afeitos a tales alubios. A min batíame o peito, pero eu sabía que non era de cagana, sino de ledicia. Dempois, fomos dando rodeos até saír a un campón con choupeiras, onde algunhas vegadas nos sentábamos coa miña nai e os meus irmãos a merendar. De noite, todo somellaba diferente, porque eu non tiña andado de noite por ningures, non sendo polas rúas da vila, nin siquer polos arredores. Se non fóramos tantos, e se o Roxo non me levase a par de sí, poida que chegase a ter medo. Por naquele intre non o tiven. Con que a pouco máis andar chegamos. O Caparrás adiantouse e subiu o paredón agatuñando. Dende enriba fíxonos aceno, e os outros agatuñaron tamén e deixáronse cair para dentro, que se sentía cair cun golpe focho. Cando nos chegou a vece, o Roxo acrequeñouse e eu subín enriba dil, pero non chegaba. A parede era de seixos e eu non podía gatuñar porque me doían os dedos. Súbete na testa. Puxinlle un pé enriba da cabeza, pero como non me colleu outro, ou mellor dito, como me esvaraba o ladeárselle a gorra, afirmeime nos cóvados. Din un brinco e quedei a cabalo do muro. Logo o Roxo agatuñou como si tal cousa, botouse da outra banda e chapoume cando me deixei cair. Os outros xa ían diante, camiñando da pouco, encollidos. Baixaba o terreo cuberto de cepas até unha casa grande rodeada de árbores. O Roxo deitoume a orella. As figueiras son esas. Na casa víase unha luce de carburo e nela recortábanse os árbores. Un can botouse a ladrar con poucos folgos e outros ladraron máis ao lonxe. Algún ouveaba. O Roxo fixo un asubío moi a modo, como de paxaro, e quedamos todos quedos. De ali un pouquiño calou aquel can e foron calando os outros. Logo xuntámonos coas cabezas xuntas e o Roxo besbellóusenos. É o cadelo da vella, que o teñen atado. Non vale nada, e se un se lle repón, fuxe. A máis deso, non o deixan botar fora cando se deitan. Hase deitar aixiña, temos que agardar. Esparecedevos por aí, e cuidado co pico. Eu senteime con Pepe o Roxo, non me podía afastar dir. Tampouco podía deixar de erguer a testa e fitar para a luce da casa. Seguíme batendo o peito, e aínda que me sentía moi arrufado, xa principiaba a pensar que o gallafianse aquelo pronto. Con que foi e apagouse a luce. Dempois de quedármonos quedos outro anaquiño, o Pepe asubiou e fomos xuntos até dar con outra parede. Ista era moi baixa, quase un valado, e podíase avantar por ela. Por enriba asomaban as figueiras enormes. Cada un foi por onde o Roxo lle acenou, e de contado todos agatuñaron polos árbores e perderonse nas follas. O Roxo diume un fardel que trouxera e dun chimpo xa estaba enriba. Cando fiquei soio, coido que tive medo, non por nada, senón porque me quedara soio e comezaron a me renxer as tripas. O Roxo guindou un figo de aviso e a tal como me ensinara, ieime por il, abrín a saqueta e es comenzaron a cair os figos. Xa se ian chendo que as vegadas botábanme presadiles. E foi aí cando esboiraron 2 disparos arreo, tan perto de min que vin as chispas por enriba da testa e sentín o ar quente no carrolo. Os fogonazos alumaron como lóstregos as figueiras e caíronme follas enriba. Ainda ouvín as toupadas dos rapaces caíndo dos árbores e como se botaban a landillar abourados polos berros dun home. Eu tamén botei a correr sin saber para onde, e cando xa tiña collido un bo pulo, dei coa cachola nas pedras do valado e encheronse unos ollos de faíscas como se tivese diante a roda dun afiador. Afrouxáronse un instante as pernas e somelloume que caía, proseguín correndo. Brinquei por enriba do valado sin o tocar, pasei por entre as cepas sin lles mover unha folla, vin o paredón grande pasar por embaixo de min. Non sabía como era quen para correr e brincar de tal xeito sin siquer sentir a cacholada. Nun intre de nada, xa me vin beira do río, frente ao cachón da ceia bella, cos berros do home moi perto, quase enriba de min. Peguei un chimpo e aparecín na outra banda, sin tempo a pensar como puido ser aquelo. Os homes, que xa eran moitos, tamén brincaron e seguiu ouviros berrar, e viñan os cas ladrando e ouveando, moitísimos, todos os cas da bisbarra de máis aló. Seguín a traveso dos castiñeiros de Periquín,
Avantei por enriba de oiro, lonxe víase cudeiro que non sei como podía ver na noite pecha. Xa non se ouvían os homes nin os cas, que ben se estaba. Somelloume estar deitado. Caíame un suor polas fazulas e pingábame do nariz, un suor quente e mesto que se metía nos beizos e seguía correndo. Escomecei a sentir que falaban. Non que berraban, que falaban en voce máis ben baixa, homes e tamén mulleres. Abrín os ollos e fireume niles a luce do carburo. Unha vella de cabelo branco faradada de negro tiñame a cabeza na aba e pasábame un pano mollado pola fronte que me doía moito. Había outra vella e dous homes, un diles coa luce do carburo, o outro estaba pardo balado fumando o lombo da escopeta de dous cañós. Enriba de nós, as figueiras. A vella de cabelo branco estaba a dicir: non pode ser, home, non pode ser. Iste non pode andar nestas cousas. Iste é o máis novo de dona Felicitas, a do Covas, neto do Cuando, o procurador. Tan vos son uns como os outros, dixo o home da carabiña, pegándolle unha chupada ao pito. Aquelo de que eu era o mesmo que os outros foi o que máis me gustou.